Ola, vou a facer a presentación da miña palestra de aplicación de tendosoles á carta na rehabilitación de espacios mineiros da Península Ibérica. Os exemplos das Pontes, Touro e Saelices el Chico. Os tendosoles son solos. Aprendendo da ciencia do solo, do estudio dos suelos naturales, podemos tratar de imitalos e de resolver os problemas ambientales e productivos de moitos solos. Como todos, o suelo o tenosol é capaz de controlar os ciclos dos sistemas biogeoquímicos dos elementos químicos presentes no sistema. E como hai máis de 300 grandes tipos de solos, podemos cada un con os seus propios mecanismos de floculación e estabilización dos coloides, o que condiciona as súas propiedades, temos moitos exemplos a imitar. Para cada condición climática e material de partida, hai algúns solos con maior contido de maior materia orgánica e maior estabilidade. Estes solos son os que nos interesan utilizar fundamentalmente como modelo. Tras 8 anos de traballo en suelos de 44 países, seleccionamos aqueles modelos que poden contribuir máis asentadamente á rehabilitación de solos contaminados ou degradados. E vimos que os máis importantes son os solos ricos en materia orgánica, porque a materia orgánica disminuye a toxicidade e mellora a estabilidade estrutural e fai de reserva de nutrientes e de enerxía para os microorganismos. O segundo tipo importante son os solos de carga variable, porque teñen a propiedade de tamponizar os sistemas e de controlar a mobilidade e a disponibilidade de metales pesados e de aniones. E o tercer tipo son os solos antrópicos de alta fertilidade. O que nos interesa é cumplir as funcións do solo, recuperar as funcións do solo degradado, tanto das funcións productivas como das funcións ambientales. Para elo, o ideal é restaurar unha estrutura porosa, estable e capaz de suministrar agua e nutrientes ás plantas e organismos do solo e de realizar reaccións de control dos contaminantes orgánicos e inorgánicos por medio da actividade metabólica e das reaccións físico-químicas que derivan fundamentalmente dos seus componentes coloidales e da estrutura. As principais reaccións bioxeoquímicas que temos que utilizar son a disolución-precipitación, a ácido-base, os redós, as reaccións de hidrólisis e de hidratación e as reaccións superficiais, fundamentalmente o cambio iónico, a absorción non específica e específica e, sobre todo, a oclusión, e tamén a complejación e as reaccións metabólicas, é dicir, as mesmas reaccións que ten un suelo natural. Para elo temos que controlar fundamentalmente os dous parámetros esenciales, que son o pH e o potencial redós. E tamén temos que saber utilizar a cinética de fundamentalmente aquelas reaccións dos solos que son rápidas, posto que non temos todo o tempo do mundo para restaurar os sistemas degradados. Por iso interesan fundamentalmente as reaccións de microsegundos, segundos, minutos, horas, días e como moito meses. Isto nos leva a que as reaccións máis importantes son as reaccións superficiais de absorción, cambio iónico e tamén as asociacións iónicas. Estes solos importantes que vimos que son os exemplos fundamentales, en primeiro lugar, son os solos ricos en materia orgánica, como os que teñen un horizonte úmbrico ou un horizonte mólico. Fundamentalmente, cando a materia orgánica está floculada, e os catións de floculación sempre son o calcio, o ferro ou o aluminio. Isto nos leva, por exemplo, en este solo floculado con materia orgánica de Galicia, nos leva a máis de 1000 anos de tempo de medio de residencia do carbono e a unha concentración de carbono de 5 a 7 toneladas de carbono por hectárea en cada centímetro do solo. Ben, o segundo tipo importante son os solos de tipo de carga variable, en donde os exemplos que máis utilizamos son os solos de tipo de ferralítico, de ferralsoles húmicos de Minas Gerais, con unha estabilidade do carbono de máis de 10.000 anos, que é tamén os horizontes espódicos de Galicia, de Posoles de Galicia, con máis de 2.000 anos de carbono metastable. E dentro do terceiro grupo, os dos solos antrópicos ricos en nutrientes, utilizamos como modelo, sobre todo, os solos históricos dos maoríes de Nova Zelanda, que teñen unha gran cantidad de carbón recalcitrante feito de carbón vegetal e de cinzas de combustión de biomasa,
e tamén unha elevada fertilidade por as plantas que foron queimadas. Evidentemente, o modelo tamén paradigmático é a terra preta amazónica, en donde podemos aprender dela, como ben dixo Winston Broek, para aprender a facer terra preta, e nós o que facemos son tenosoles imitando a terra preta, é dicir, que teñan carbón recalcitrante e elevada fertilidade. Os tenosoles son solos que se diseñan e se elaboran imitando os solos naturales para solucionar os problemas ambientales e productivos en solos degradados ou contaminados. Son solos, non son mezclas de materiales. Interesa aplicar os conhecimentos da ciencia do suelo e da bioxeoquímica tras un análisis exhaustivo e modelización termodinámica das condicións e limitacións do sistema inicial, e tendo en conta os obxectivos específicos que queremos de uso posterior á rehabilitación. Os tenosoles conteñen nanopartículas orgánicas e inorgánicas e conteñen microorganismos, todos dentro dunha microestructura o máis porosa posible, de elevada superficie específica e con cargas variables e permanentes. Se diseñan de modo que non podan contaminar e que dirixan o sistema a rehabilitar hacia condicións de biostasia autosostible, cumplindo as funcións ambientais e productivas dos solos e contendo menos contaminantes co sistema receptor, de modo que non podan contaminar e evolucionen por os mesmos procesos edáficos que os solos naturales do seu entorno, conversendo con eles. Imitando a natureza, podemos diseñar, formular e facer solos á carta cas propiedades adecuadas para resolver os diferentes problemas que afectan as aguas, solos e ecosistemas de solos mineiros e tamén de obra civil. Estos solos, que conteñen máis dun 20% de artefactos, son os denominados tecnosoles da base mundial de referencia mundial de solos da FAO. O primeiro tecnosol naceu en 1992, na mina de As Pontes, unha mina de linitos en donde o gran problema eran as aguas de pH menor de 3 cargadas de aluminio e de outros metales pesados. Estas condicións impedían o crecimento vexetativo e facían que as aguas de escorrentía cara ao hueco mineiro e os ríos do entorno foran extremadamente contaminantes. O que fixemos foi incorporar cinza de combustión de biomasa en superficie e tamén materiales da propia mina, como arcillas e distintos tipos de rocas metamórficas, fundamentalmente pizarras, lousas ricas en ferro e tamén en aluminio reactivo. Con elas, xunto con biomasa, elaboramos uns tecnosoles que se utilizaron para recuperar todas as superficies de escombreira, recuperando máis de 1.200 hectáreas de escombreira e todas as aguas de escorrentía superficial, que pasaron a ter un pH do orden de 7. O hueco mineiro foi despois tamén solucionado e as escombreiras recuperando a cobertura vegetal de herbáceas e de arbustivas e tamén de arbóreas, de tal xeito que con elas desenrolouse unha abundante biodiversidade. En este momento é o sitio de maior biodiversidade de toda a Galicia. Esa recuperación permitiu que as aguas de escorrentía que chegaban ao hueco final foran neutras e, por tanto, permitiron a creación dun gran lago con 10 km cuadrados de superficie, no cual pódense realizar todas as actividades náuticas, de pesca e incluso dispoñer de agua para rego e potabilización. De tal xeito que en este momento ten a calidade de agua suficiente para ser declarado o máximo nivel de calidad das playas europeas. O segundo tipo de restauración fixémolo na mina de Touro, unha mina de sulfuros de cobre e ferro, donde as escombreiras abandonadas tiñan un pH do orden de 2, non crecía ningún tipo de vegetación e solamente podían desenrolarse organismos extremófilos do tipo das arqueobacterias acidófilas, algunhas algas clorofíceas resistentes á acidez e algunhas bacterias. Restauramos aquí unhas 550 hectáreas utilizando tecnosoles diversos desde 1998 ao 2014. Pasando desas escombreiras totalmente estériles e hiperácidas a condicións aptas para a vegetación, utilizando un tecnosol xilándico, é dicir, un tecnosol
cuyo modelo é un andosol rico en componentes alumino-silicatados, amorfos. Ese tecnosol permitiu o desenrolo da vegetación arbórea, mais tamén o crecimento e a germinación das especies sembradas, demostrándose que crecían moito máis facilmente que na terra vegetal do entorno. O segundo solo que utilizamos foi un tecnosol sambaquí, copiado a imitación dos sambaquís desenrolados na isla de Cananeia, no sur de Sao Paulo, en donde os indígenas guaraníes consumen ostra de mangle e a partir de esas conchas abandonadas, xunto con restos de carbón e restos vegetales, fórmanse o sambaquí. Nós fixemos o sambaquí con concha de mexillón e fasando as aguas hiperáceas de pH de 2 a 3 a través do sambaquí, formábase un agua de pH 7 a 8 e formouse tamén un humedal reactivo con plantas hidromorfas en donde podemos ter un humedal calcáreo e reductor que mellorou a calidade de todas as aguas. Os tecnosoles silándicos e eutróficos permitiron o desenrolo da abundante biodiversidade, como a perdiz, o conexo, a lebre e o zorro en solamente 5 anos e un crecimento vegetativo arbóreo que superou o dos mellores solos productivos do entorno en un factor de 1,4 a 1,5 en produción de madeira. Tamén vimos que as aguas que entraban no humedal reactivo que se creou con tecnosoles reductores entraban a pH 2,3, aguas hiperáceas, pasaban a ser neutras utilizando tecnosoles redúcticos, tecnosoles impermeables, tecnosoles alcalinos e tamén tecnosoles nutrientes. Con elo solucionamos o 99,99% da acidez e cerca do 70 ao 90% dos elementos metálicos, fundamentalmente o aluminio, o cobre, o manganeso, o níquel e tamén o zinc e o cadmio, evitando tamén a concentración de sulfato que disminuiu en un 63,7%. A mellora da calidad da agua permitiu o desenrolo da biodiversidade acuática, aparecendo en primeiro lugar os insectos acuáticos. Esos primeiros insectos acuáticos eran herbívoros e pronto apareceron os insectos acuáticos carnívoros, desenrolándose a partir deles toda unha comunidade de cadena trófica a base de anfibios, de reptiles e incluso chegando hasta o halcón peregrino e as águilas e o milano negro. Tamén pasando por as anátidas. Todo elo facendo unha elevada biodiversidade que foi mantido a partir dese momento. O terceiro tipo é unha mina de uranio, donde o problema fundamental era aguas hiperáceas ricas en arsénico, uranio e tamén con outros metales como níquel, zinc e cadmio. En este caso, utilizamos nas escombreiras tecnosoles que eran de tecnosoles espólicos, sulfúricos e tóxicos, en un clima continental extremado, utilizamos tecnosoles reductores eutróficos fundamentalmente. De tal xeito que as aguas hiperácidas de pH menor de 3 que vemos aquí, e hiperoxidantes e hiperconductoras que tiñan unha modelización controlada por os sulfatos de ferro e de aluminio jarosita, esbermanita e jurbanita, podemos neutralizar ese efecto e provocar nas escorrentías de aguas hiperáceas, provocar un crecimento vegetativo con elevada biodiversidade e unha elevación importante do pH e disminución da concentración de elementos metálicos. Tamén nas escombreiras pusemos un reductor ándico eutrófico en donde inmediatamente aos 6 meses teníamos unha cobertura vegetal importante, rica tamén en secuestro de carbono e o máis importante foi que disminuiu a auga de escorrentía que chegaba aos ríos do entorno por a elevada capacidade de retención hídrica e a elevada agua útil que tiña ese tipo de tecnosol. Con elo pasamos os sistemas de suelos, os hiperácidos a suelos neutros ou ben drenados, oxidantes ou a ben a suelos hidromorfos e con elo se solucionaron as aguas. O sistema incorporou 4 tipos de tecnosoles fundamentales. Nas cimas utilizamos tecnosoles calcáreos para que liberasen calcio que floculase aos coloides orgánicos. E tamén incorporamos 3 humedales reactivos hiperreductores. E nas aguas de escorrentía
incorporamos tecnosoles ferrálicos e tecnosoles alumínicos para reter o arseniato e o arsenito. Con elo, inmediatamente empezou a producirse o extendido do tecnosoles, empezou a aparecer a biodiversidade vegetal. En solamente 2 anos, a biodiversidade vegetal cubriu por completo a superficie e a calidad das aguas mellorou enormemente, aparecendo de novo as biocenosis dos insectos acuáticos. Pudemos eliminar hasta o 99%, máis do 90% dos elementos de risco das aguas de escorrentía e cerca do 70% das zonas de captación e acumulación de agua. De tal xeito que en moi pouco tempo, en abril do 2020, en 2 anos e medio despois, xa tiñamos toda a superficie restaurada con tecnosoles e os grandes huecos con aguas hiperácidas pasaron a ser controlados por caolinita gipsita e tamén por caolinita pirofilita en vez de por os oxidróxidos e hidroxisulfatos de ferro e de aluminio iniciais. Con eso cubriuse por completo toda a superficie vegetal e desenrolouse unha abundante biocenosis, en este caso de perdiz, de lebre, de conexo, tamén de zorro e de xabarín. E tamén con aves como a cigüeña negra, aves emblemáticas. E con unha enorme biodiversidade paisaxística e unha gran abundancia de especies vegetales diferentes. Como pode observarse, a revegetación foi completa en solamente 2 anos e medio de proxecto. Evidentemente, aplicar os tecnosoles solamente se pode facer se conocemos ben a ciencia do solo e da bioxeoquímica, e aplicando os seus coñecementos permite rehabilitar solos e aguas e ecosistemas degradados e contaminados, demostrando que é unha operación que produce unha mellora ecolóxica autosostible, un secuestro de carbono importante e unha recuperación das cadenas tróficas. De tal xeito que, en este caso, hemos utilizado, sobre todo, tecnosoles con estas características: os ándicos, os reductores, os eutróficos, os sambaquís, os alumínicos e férricos, os calcáricos e tamén as terras pretas, que son quizá as máis útiles porque aunan a existencia de carbón recalcitrante e de unha elevada fertilidade. Tamén podemos incorporar dentro dos tecnosoles organismos que se axuden ao desenrolo dos sistemas, como as micorrizas e as bacterias fijadoras de nitrógeno, facendo mico e biotecnosoles. E con todo ese conxunto podemos restaurar aguas, solos e ecosistemas. Moitas gracias pola atención.